boa noite. Aquí, noticias dispersas. Emitindo desde o andén primeiro. Ocupen as súas localidades porque... Comezamos. Foi un día calquera, hai xa 4 primaveras. Parece que foi onte, pero é que o tempo voa. Non sei por que motivo a cousa foi medrando. Non sei cal foi a causa, pero aquí seguimos. Seguimos informando. Seguimos informando, aínda que sexa inútil. Seguimos indagando, aínda que ás veces coste. Seguimos resistindo, aínda que seguimos intentando romper esa parede. Seguimos preguntando, buscándolle un sentido a esta distopía. Non sei por que motivo a cousa foi medrando. Sentindo teu alento. De que estaba falando? Perdón, que me disperso. O único que quero é agradecer o apoio. Sentir o voso alento é todo o que preciso. Perdón pola mentira, non quixen enganarvos. E aínda que son sensible, escribo letras moñas. Hai algo que non dixen así, en confianza. Os cartos tamén molan. Pero non te preocupes, non sentindo teu alento. É todo o que preciso, é todo o que preciso. Foi un día calquera, hai xa 4 primaveras. Parece que foi onte, pero é que o tempo voa. Non sei por que motivo a cousa foi medrando. Non sei cual foi a causa, pero aquí seguimos. Seguimos informando. Seguimos informando. Foi un día calquera, hai xa 4 primaveras. A guitarra, Roberto Carragal. Eu son Diego Freire e agora sí que sí, comezamos.
Disperso unha base rebelde, disperso unha base rebelde. Aquí base rebelde, diga. Acabamos de lanzar un torpedo informativo. Informamos de que o Concello de Ourense suspendeu toda a actividade cultural coa excusa da COVID. Mentres no resto dos concellos de Galicia e do Estado español sí que se fan cousas culturais, aquí pasamos de todo. Solicitamos confirmación de branco, por favor, solicitamos confirmación de branco. Parece que a xente se enterou, pero pasan de todo. Corcholis. A verse informando de que o alcalde pide ao Partido Popular que volva ao goberno a cambio de moitas cousas, como que a Xunta transfira a titularidade das vías públicas perfectamente arranxadas ou a creación dun consorcio coa Xunta con moita pasta para rehabilitar solares e edificios do Castro Vello, ou un convenio para crear un centro de inteligencia artificial, ou un convenio para un parque acuático termal. O Partido Popular exixe o apoio decidido á cultura e aos servizos sociais, así como a dignificación da vida pública de Ourense e o bo trato ao funcionariado e os medios de comunicación, entre outras persoas. Segundo os escáneres de largo alcance, a xente parecelle bárbaro. Ademais, o PP volverá ao goberno municipal, aínda que non se cumpra ningunha das condicións mutuas, por non sei que movida da Deputación de Ourense. Achis, que non decaia o ánimo. Acabamos de informar dunha delirante campaña do alcalde de Ourense nas súas redes sociais. A conta das liñas de autobús con tropecentos cambios de opinión en mapas pintados con rotuladores de cores. Non se observa ningunha reacción. Vexo aquí algo da Panorama. Agora informamos de que vai pechar o Museo Municipal de Ourense. Vanse cargar a Universidade Popular, as termas siguen pechadas e cando as abran, se as abren, serán privatizadas. Repito, privatizadas. Nada, o electorado parece inmune. Pasemos á artillería pesada. Informamos de que o alcalde berra como un energúmeno nos plenos municipais, insulta a oposición, expulsa os do pleno, nos medios de comunicación do Estado rinse del, ridiculízano, repito, ridiculízano. Ourense dá vergoña allea. Parece ser que a xente concorda co alcalde con eso de que a mala publicidade tamén é publicidade, así que... Empurra unha sindicalista diante das cámaras. Nada, de que foi el que sufriu unha agresión acústica e a xente faille moita graza. Faise pública unha multa de tráfico do coche oficial que usa o alcalde fora de Ourense nunha fin de semana. Espera, son 2 multas de tráfico. Repito, 2 multas de tráfico. Nada. Informamos de que o alcalde emprega recursos do Concello para a súa cadea de televisión e de que toda a pasta que recibe o seu partido acaba nesa empresa que por casualidades da vida non ten empregados. Os díscolos acúsano de que os cartos son para él. A xustiza, igual que a cidadanía, pasa de todo. De feito, unha desas causas foi medio instruída por un xuiz que é marido dunha muller que foi 2 veces persoal de confianza do alcalde. Mira ti que casualidade. Seguimos. Faise pública unha grabación na que intenta convencer a uns traballadores eventuais do Concello para que digan que eran eles quenes conducían o coche, pero pasan. Nada. Faise público que finalmente identificaron como conductor a un examigo político co que acabou bastante mal. Nada. Corrixo. Os sensores indican que ese amigo volverá a ser amigo do alcalde, aínda que non parece moi claro que o alcalde poida ter amigos. O que sí, será concelleiro e deputado provincial do partido do alcalde. Unha pasta en dietas, vamos. Xa está. Teño a noticia definitiva. Unha bomba nuclear. Publícanse uns audios nos que presume de manexar cartos en negro. E di cousas como nos van a meter en Chirona ou hai que dar el palo a lo grande. Tamén fala dun asesor o que chama el conseguidor. Base? Non parece que pase nada. E máis, os sensores de largo alcance parecen indicar que o partido do alcalde converterase en primeira forza política e gañará as eleccións con 18.000 votos. Voto arriba, voto abaixo. Parece ser que hai xente que di que rouba, como todos os políticos, pero polo menos fai cousas. Que cousas? Trae moitas orquestras e converteu Ourense nun gran botellón. Só iso? Non. Ademais tamén fai ramplas e escaleiras mecánicas. E a oposición? A oposición está enfadadísima. Di que é un escándalo, que Ourense esmorece e... fatal todo. Mira ti que cousas. Que pasa? Que foi iso? Disperso Perdo o control, base, perdo o control, repito, perdo o control. Disperso un. Mayday! Disperso un. ¡No!
estaba na flor da vida. Non somos nada. En fin. $1.500 días, como pasa o tempo. Parece que foi onte. E aquí seguimos, frescos como o primeiro día. Que pena, Diego Freire, mentirlle tan descaradamente á audiencia. Vale, ao mellor moi frescos non estamos. O certo é que pode que estemos un pouco cansos. Un pouco cansos. Mentira! Vale, estamos moi cansos de que a loita contra a actualidade e os algoritmos é un pouco pesada. Un pouco pesada, di. Que falso es, Diego Freire, non se pode confiar en ti. Vale, é esgotador, pero somos un servizo público e vendo como está a TVG, alguén terá que coller o testigo. O que hai que oír, Diego Freire, é fascinante como pasas tan alegremente da mentira aos delirios de grandeza. Servizo público, di. Hilarante. Vale, pode ser que nos falte un pouquiño de influencia, pero... Un pouco de influencia, di. Se non nos fai caso a ninguén, a este paso o alcalde, aquel que non pode ser nomeado, vai sacar maioría absoluta nas próximas eleccións. Exagerado. Ademais, o tema de Ourense, se sabes que o demos case por perdido. Estamos ampliando miras. Agora falamos de cousas máis alá de aquel que non debe ser nomeado. Como vai a cousa con esa ampliación de miras? Contanos. Podería dicirse que regular. Podería dicirse que regular. Que absurdo es. Non empecemos, Diego Freire. Non empecemos, Diego Freire. Vou ter que ir aí. Non sei se lembras como rematou a cousa para ti a última vez. Por favor, Diego Freire, por favor. Así é, querido Diego Freire. Home, Diego Freire, canto tempo sen verte, que tal? Moito, a verdade é que sí. Porque estar lonxe de ti, aínda que sexan só 5 minutos, é un auténtico pesadelo. E que faz por aquí, Diego Freire? Pois nada, desde o equipo de Noticias Dispersas, de maneira totalmente espontánea, queríamos recoñecer a túa labor, Diego Freire. Fas un traballo maravilloso, desde a humildade, a coherencia, o diálogo, sempre cun sorriso na cara. A verdade é que a túa mera existencia dalle un novo valor á palabra compañeirismo. Queres que falle? Eu vou, encantado. Vale. Que carácter. Tampouco hai que poñerse así, só era unha crítica constructiva. Pois caladiño que estamos de festa. Vale, o mellor sí que estamos un pouco cansos. E como a saúde mental é unha cousa tan importante, pode que tal vez teñamos que buscar a alguén que nos sustitúa temporalmente. Pero vai ser difícil, eh? Quen podería sustituirnos? Ti queres sustituirnos? Ti para despois. Ti queres sustituirnos? Vaya, bueno, pois non sei que facer. Un casting. Vou facer un casting. Sí. Hai que ilusión, así podo putear a alguén. Normalmente son eu o puteado que fai castings. Ai, como me gusta, como me gusta, como me gustan. Estou no imaginando. A ver, a seguinte persoa é Iván Iglesias. Hola, Iván Iglesias, que tal? Hola, moi boas, que tal? Encantado de estar aquí neste casting. Coñecémonos, que a túa cara quéreme soar. A ver, eu son moi fan de hai moito tempo, igual me viu nalgún evento, pois seguramente mirando para vostede con intensidade, claro. Pásame tanto iso que, como comprenderás. Pon aquí no teu currículum que tes unha canle así, en internet que se chama o que gal... O que, sí, estamos comezando bueno, pois falamos así un poquinho de política, un pouco seguindo a liña do que fai vostede, non? A verdade é que é unha inspiración para todos nós. Eso está moi ben, O que sí que non trae vostede garabato a posta. Pois non. Iso é un problema. É un problema. A ver, é que, non sei, xusto non tiña a mao e viña con presa é imprescindible. Podo poñela, quero dicir, se ao final resultou seleccionado, pois podo poñela, sin problema ningún, faltaría máis. Vostede estaría disposto a poñer corbata, non? Sí. Faltaría máis, sería toda unha honra.
Vale, antes de empezar, por que queres presentar Noticias Dispersas? Pois Noticias Dispersas, a ver, é un informativo tan irreverente, tan referente para todos os novos comunicadores que aspiramos a ser algo nesta cidade, nesta provincia, que a ver, vendo que xurdiu esta oportunidade de que vostede fixo xa 1500 días non ao frente desto, pois busca outras alternativas, pois dixen, bueno, pois igual é o momento, non? Porque o que está moi ben, pero ao final Noticias Dispersas é Noticias Dispersas, claro. Sí, porque vexo tamén por aquí que estás nun medio así pequeno, alternativo, Televisión de Galicia, creo que... Sí, bueno, non ten maior importancia, eso é pois un cholliño que teño de reporteiro, pero vaya, que para min a miña vocación principal é Ourense, non? Así me gusta. Mira, pois entón vexo aquí que lexiches o programa número 5, un do inicio. Un acordo inesperado, chámase, pois, cando queiras. Douche 3, 2, 1, perdón que estuvo falándoche de ti, de vostede, non sei por qué, que teño a impresión de que te coñezo, entonces non sei, me sale así como natural. Si queres, Diego, atuámonos, non teño ningún problema. Si me tratas de tú, pois eu encantadísimo. De feito, ata me excita un pouco. Por favor. Bueno, vas moi ben por ese camiño, aí está, como se nota que sabes como funciona a comunicación. Como se escala, efectivamente, sí, algo aprendín. Valo facer moi ben, seguro. Veña, gracias pola confianza. Saúdos, o alcalde de Ourense ven de facer un anuncio sorprendente. Ninguén podía imaginar que tal cousa sucedese, pero pasou. A cidadanía de Ourense está totalmente conmocionada ante o inesperado do anuncio. O Partido Popular regresa ao goberno da cidade. En setembro do ano 2020, o Partido Popular abandonou o goberno ante a crise interna de Democracia Ourensana. Un partido nada personalista, por unha cuestión de cartos que ao final quedou arquivada cando a xustiza, que nunca se equivoca, deu o caso por pechado. Aínda que certas fontes afirman que todo isto foi un plan de certa persoa que preside unha diputación provincial que saiu realmente mal. Desde aquel momento, todas as competencias foron exercidas polo alcalde e máis 2 concelleiros. Dirixentes do Partido Conservador levaban meses preparando o terreo para este momento, con frases como que cumpría devolverlle a honra ao rexedor ou fai falta devolverlle estabilidade á cidade. Unha consulta rápida nun traductor simultáneo de linguaxe política galego-linguaxe política ven indicar que isto significa bla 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 bla. Mais ou menos. Nunha entrevista contra as 2 da tarde en Onda Cero Ourense, a portavoz do Partido Popular asegurou que onte sentáranse 5 minutiños a falar co alcalde e que hoxe, en calquera momento, chamaríanse para falar un rato. Parece ser que ese rato foi produtivo. En torno a 3 horas despois, o alcalde anunciaba a volta do Partido Popular ao goberno en Facebook. En canto ás exixencias irrenunciables que ambos partidos comunicaran na súa interesante relación postal o pasado luns, ambas partes comprometéronse a consideralo. Claro que sí. Parece que moi irrenunciable non era nada. Certas fontes consultadas dixéronos palabras que non podemos repetir aquí por ter un pouco de decoro. Pero a idea original é que a élite política ourensá considera que a cidadanía é boba. Noutra orde de cousas, a situación na Deputación parece estar máis baixo control que nunca. Foi todo. Seguiremos informando. Moi ben, Iván, moi ben. Vexo, aparte tes así este toque persoal. Sí, quixen versionalo un pouquiño porque imitar todo tampouco me parecía, tiña que aportar algo, non? E para Diego Freire xa está Diego Freire, claro. Claro, é imposible mellorar o original, claro que sí. Pois moitas grazas, xa te chamaremos si eso, Sí. Ti estás dependiente do teléfono, que así entre 15 días e nunca recibirás unha chamada. Pero tengo o meu teléfono. Sí, teño por aquí en alguna parte, sí. Moi ben, moitas grazas por atenderme igualmente, Quedo a espera desa chamada, Claro, pues espera, sí, moi ben. Ben, o rapaz puxo o interés, non vamos a negalo, pero creo que haberá que seguir intentando. Pero non hai que preocuparse nin obsesionarse porque estamos de festa. Celebramos 1500 días dispersos. E temos aquí a oposición en pleno. Ben, non, en realidade
Sobeu o Partido Socialista, porque o Bloque Nacionalista Galego non sei que lle pasou. Damos vos un biquiño desde aquí, votamos vos en falta. Temos unha concelleira aquí, Bueno, falo contigo. Ah, non te falo. Non te gustan? No, como non te gustan? No. Ves algunha diferencia entre cando o Partido Popular volveu ao goberno de Ourense alá por 2021 que cando o Partido Popular lle vai aprobar os orzamentos a Jácome? Que orzamento? Que orzamento? Non hai orzamento? Ainda non. Ainda lles queda un pouco, sí. Vaya, ainda lles queda un pouco, que lástima. Bueno, pues nada. Xa te deixo tranquila. Perdón. Contigo falo despois. Non me esquezo de ti. Bueno, pois Ourense está de celebración. Sí. O noso compañeiro Diego Freire saiu á rúa para descubrir como vive Ourense esta efeméride dispersa. Parece que se montou unha boa festa, verdade, Diego Freire? Que ambiente, non? Sí, así é, Diego Freire, hai moitísima xente na rúa. O Ourense saiu á rúa para celebrar os primeiros 1500 días de Noticias Dispersas. Estamos en palabras, a emoción embárganos por completo. Non sabería definir a magnitude desta festa que está tomando as rúas de Ourense esta noite, este día 6 de xuño. A verdade é que estamos moi contentos, moi emocionados. Desaforada. Quizás a palabra sexa desaforada. Hai unha festa desaforada en Ourense hoxe, Diego Freire. Increíble, maravilloso. Vayas onde vayas. Non sei se estivemos dando unha volta por toda a cidade, nos barrios, desde a Cuña a Santa Teresita. Unha festa tola. Hai uns señores pola zona do barrio da Ponte cuns chalecos amarelos que... No, eses non están de festa, coméntame o equipo de producción. Gracias, Diego Freire. Eses non están de festa, non sei que están facendo. Pero bueno, aquí hai moitísima xente e todo é unha felicidade. Diego Freire. Que? Estás no plató, que fas no plató? Mira que nunca nos pasa isto, equipo, e ten que fallar. Que estás facendo no plató? Perdón, Diego Freire, pero esta semana sabes que foi moi dura. O equipo de Noticias Dispersas estivo traballando intensamente para preparar esta festa. Ademais, o Galicia Escena Pro estou canso e pensei, bueno, aquí amañamos perfectamente porque, por outra banda, a ninguén lle importa que Noticias Dispersas estea de celebración. Os primeiros 1500 días de Noticias Dispersas non lle importan a ninguén en absoluto. Eu ben que o sinto, pero as cousas son así. Vale, despedímonos. Por certo, estás guapísimo esta noite. Notas un brillo na mirada. Ata logo, Diego Freire. Adeus. Cortaste xa? É insoportable, Diego Freire. Sí, que non hai quen aguante, de verdad. Todo o día dando ordes. Claro, tipo, como está no plató quen tiña habitualmente, pois veña, ímos para a rúa. Non ten nin idea do que é o reporteirismo. É unha lástima. Un engreído, ademais. Xa, un engreído. E ves que cara ten? Ten unha cara, parece un morto. Que lástima. É que claro, hai cousas que nin con maquillaxe se amañan. Como que non cortastes? Teño moitas ganas de verte en persoa, Diego Freire, e falar contigo un pouquiño. A logo. Bueno. Que maravilla todo, verdade? Bueno, agora podemos, xa que este programa especial está tomando este cariz, se alguén me quere insultar, é o momento. Que se escoite ben, por favor, un profesional da radio como a ti. Payas! A moita honra. Seguinte candidata, por favor. Hola. Hola, ti es? Sí, son Vaya Fernández. Perdón, que clase de nome es? Vaya. Como Vaya por Deus. Vale. Por que queres presentar Noticias Dispersas? Contanos. Ben, eu que quero presentar Noticias Dispersas porque creo que son sinceramente a mellor candidata que pode haber aquí. Ah, sí? Pois demostrao. Que o demostre, vale? O das garabatas da puntos extra, Moi ben, moi bo detalle. Adiante.
Saúdos. Remata setembro, o mes da volta ao cole, tamén para a nosa clase política. Unha volta ao cole que culminará coa previsiblemente fallida investidura do candidato do PP a presidir o goberno de España. O de investidura fallida non o digimos nós, senón o propio PP, que antes desta investidura xa está reclamando novas eleccións. Vayamos a elecciones. Yo le pido a Pedro Sánchez que sea un hombre. O PP convocou en vésperas do debate de investidura unha protesta, manifestación, sarao contra a hipotética, case segura, lei de amnistía. Os pérfidos políticos cataláns que usaron convocar un referendo de autodeterminación. Vamos a seguir defendiendo lo que hemos sido siempre. Un partido reformista, un partido constitucionalista, un partido que distingue entre perder y ganar y un partido que jamás vende sus principios por una alcaldía, por una diputación, por una comunidad autónoma ni por el gobierno de España. No lo haremos, no lo hemos hecho nunca y no lo volveremos a hacer ahora. E queda tan ancho. Asistimos a enésima ruptura de España, un Estado que está todo o tempo rachando. Antes de que rache polos indultos, o moderado bloque conservador advertiu que a aprobación do cambio de regulamento do Congreso dos Deputados, que permite falar na Cámara Baixa en todas as linguas oficiais do Estado, é unha insensatez. Sí, vou dicir insensatez porque queda mellor que unha ferramenta de odio e división, que foi o que dixo o líder do partido, que non debe ser nomeado despois de escoitar falar no Congreso a lingua dos seus avós, porque, por suposto, Abascal ten que ter antepasados galegos, claro. Vivir desde o respeto é o maior compromiso persoal e ético que, quero pensar, estamos comprometidas a inmensa maioría das persoas que conformamos esta Cámara. Le ruego se siente y dejemos hablar el señor Besteire. Este es el templo de la palabra. Esta foi a primeira vez que os parlamentarios deste grupo político abandonaron o pleno. Volveron a facer despois de que o voceiro do Partido Popular dixera unhas poucas frases en euskera que traduciu inmediatamente para criticar que se puidera falar en euskera. Incoherencia? En absoluto, ou sí? Porque a cara moderada do Partido Popular dixera o día anterior que... ¿Qué vamos a hacer nosotros en el Congreso de los Diputados? Que no vamos a hacerse el canelo. O malestar dentro do Partido Popular ante tal afronta non se fixo agardar. Canta ingratitude. Cos esforzos que ten que facer este home para justificar a laxa coherencia no discurso do seu partido. Non sei canto cobrará, pero xa vos digo eu que pouco, xa vos lo digo. Mentres isto acontece, en Madrid, Ourense continúa sendo un remanso de paz. Pois, nin tan mal. Parece que xa non nos escoita. Bueno, gracias, vaya. Esteas onde esteas. A ver, non se despediu, iso puntos resta. Tal vez sexa porque non lle puxemos a despedida no texto, pero en Noticias Dispersas hai que estar a todo. E o do vídeo en vertical, demasiado moderno. Se é unha boomer como a min, hai que saber asumir as idades de cada un. En fin, que lástima. Un aplauso para Vaya Fernández. Non sei se sabíades, pero a zona de Noticias Dispersas traspasa fronteiras. Segundo indican os nosos datos estatísticos que acabamos de inventarnos, temos unha crecente comunidade de seguidores no estranxeiro. E como estamos de celebración, é un día, en Noticias Dispersas, damos un paso máis na nosa, por outra banda absurda, expansión, para saber como viven en Portugal os nosos primeiros 1500 días dispersos. Conectamos en directo con Porto. Aí está o noso enviado especial Diego Freire. Que sorte estar nunha cidade tan maravillosa, verdade? Pois sí, querido Diego Freire, a verdade é que é unha maravilla sempre vir a Porto, unha cidade fascinante. O que tamén é fascinante, non me negarás, é que Noticias Dispersas teña pasta para gastala en que eu estea aquí para facer esta estupidez. Como unha estupidez, Diego Freire? Sí, é unha estupidez porque aquí non nos coñece ninguén. Diego Freire, casi non nos coñecen en Ourense como para nos coñecer en Portugal. É que tes unhas cousas. Por certo, non levas a gravata posta? Sí, é certo, é certo. Estou usa en gravata, pero non importa. Non sei a quen se lle ocorreu a brillante idea de ter que estar sempre coa gravata, como se fósemos serios. Falamos de política, así que é unha tontería. Falamos deso noutro momento, se te parece que hai xente, pero seguro que preguntaches ben, non é por dubidar do teu traballo, pero... Que sí, intentei no con xente, pero ninguén sabe nada de Noticias Dispersas. Ademais, os pobres xa teñen suficiente co que teñen despois das súas eleccións. Pero houve eleccións en Portugal.
sempre tan informado Diego Freire. Pois nada, houve eleccións aquí en Portugal, e entre a dereita e a extrema dereita arrasaron. Xa ves ti que cousa, en Ourense cidade, entre a dereita e a extrema dereita tamén arrasan. Así que non entendo eu que... Quen é a dereita e quen é a extrema dereita? Dime. Vaya, parece que perdemos a conexión, querido Diego Freire. Que lástima, non escoito nada do que me dis. Máis tarde, se iso, volvemos conectar. Que pena tan grande. Pero que ben o estamos pasando. Estamos pasando... E chegou o momento. Temos aquí a un invitado que foi a primeira entrevista dispersa, de Noticias Dispersas. Que calaches moitas cousas. Se me prometes que me contas máis, facemos outra, se queres. Estamos aquí con Telmo Ucha. Como se sinte? Porque ti e o alcalde sodes os precursores de Elon Musk e Donald Trump. Son más, ¿no? ¿Quién eres tú? ¿Con qué te...? Bueno, penso que más. Sí. ¿Y cómo te sientes con esto? Bueno. ¿Qué vamos a decir, no? ¿Qué vamos a decir? Bueno, ¿y qué? ¿Hay alguna denuncia en Cernes por ahí o algo que se pudiera contar? Hay cositas. Se vienen cositas. Conta algo, unha pequena. Veña cousiña se vení pronto, pero... Bueno, pues será unha nova exclusiva de Noticias Dispersas, ¿no? Pues se me si te sigues portando así de denso. Que me diga esto un político non sei se me beneficia ou que... Seguimos cos casting porque ainda non me cambiei de roupa. Bueno, solo unha vez, estamos nunha gala, teño que facer cambios de vestuario. Seguimos cos castings, a ver. Pero entón, que hai que facer? Acá, isto está mal, padre. É que creo que non se nos ve. Hai que tirar un pouco para arriba. O horizontal é plano e vertical é alargado. O horizontal é como o mar. Vale, como horizonte. De horizonte. Que vai ser por iso? Pero non isto é un... Espera, que isto está grabando. A ver, seguinte candidata... vaya, non é unha candidata, son dúas candidatas. Que tal? Quen sodes? Hola, somos Jazmín Abuín e Arancha Treus, sobre e serena. Ainda que nunca estivemos sobrias. É moitísimo menos serenas. Sobria e serena. Vos non sodes o informativo desde o cuarto de baño? Que é unha idea moi moderna. Ben, aquí xa tivemos un casting desde un cuarto de baño, pero por que desde un cuarto de baño? A ver, eu penso que é evidente, coas noticias de merda que hai polo mundo. Era o sitio, tiña que ser. Pois sí, é unha bonita metáfora. E por que queredes presentar Noticias Dispersas? Contádeme. Pero non queríamos. Sí. Pero quen dixo que queríamos presentar esta movida nos... Non, pero pagan. Non sei, xa poden pagar ben. Bueno, pois xa que estamos aquí tamén, non? Podémoslo facer. Intentámoslo. Imos aló, sí. Moi ben, pois a ver que tal o facedes. Adiante. Deja ti. Perdón, a presbicia. Sauros, a secretaria xeral do Partido Popular de Galicia. No puede, porque si os atiende a vosotros tendría que... Es una falta de respeto a tus compañeros, no convocamos. No, perdona, no puede atender, que se me ha convocado a mí. Vale. Ven de facer unha sorprendente revelación a existencia dunha operación organizada de desinformación para confundir e enganar a opinión pública. Unha peligrosa trama para desvirtuar a realidade. Comenzamos. Non, desa campaña non fala. Como sodes? Este descubrimento eleva a pre-campaña das eleccións ao Parlamento de Galicia a un novo nivel de delirio. Es un verdadero nido de intrigas internacionales. As probas presentadas por Paula Prado son referencias a 14 contas anónimas nas que se rechouchía contido crítico, máis ou menos elegante, co Partido Popular, agochadas no anonimato, unha práctica habitual nesta rede social. De feito, poderíamos dicir que Twitter é exactamente iso. Xente oculta baixo unha identidade falsa que critica a outra xente ou que mesmo a insulta sen cancelas. Pero Twitter xa non existe, non? Habería que dicir o difunto Twitter. Por suposto, as noticias falsas compartidas por cargos do Partido Popular non poden ser consideradas fake news. Iso é liberdade de expresión. Algúnas das contas acusadas deste tremendo delito son moi similares ás de calquera dos nosos seguidores. Simplemente por dalle o corazonciño ou rechouchear a publicación que les levou a este programa, poden vostedes facer parte desta simpática conspiración. Este
este complot contra a democracia e a liberdade está orquestrado segundo a Secretaría Xeral do Partido Popular de Galicia desde a oposición. Preguntada polas probas desta implicación, Paula Prado volveu dar mostra do difícil que é a vida da clase política sen un discurso descrito diante. Probas non aportou. O que sí aportou foron moitas vacilacións. Bueno, hai indicios, si hai contas que se dedican a difamar, a xerar bulos, como acabamos de ver, eu que acabo de enseñar dous bulos moi claros, non? E despois esas contas retuitean, replican e demais. Despois, o único que de que falan ben, de que retuitean as cousas en positivo, e das contas da oposición. Por eso, bueno, creemos que sí, pero bueno, atoparemos a conexión, en eso estamos. De momento, estamos todos os servizos jurídicos, eso xa non te podo decir, estamos traballando en eso, non? Pero sí queremos trasladarlle á prensa que, bueno, pois moitas veces, cando vostedes collen un trending topic en Twitter, pois moitas veces está alimentado por todas estas contas. Quero decir, non é unha preocupación real, sino que é unha preocupación manipulada, ficticia, engordada por contas falsas. A loita contra este complot encabeza, como non podía ser de outra maneira, a Corporación Radio Televisión de Galicia, que nas últimas semanas está acostumándonos a retirar literalmente chíos do PP E dos seus altos cargos. E aquí non pasa nada. Outra das ideas que expresou con claridade Paula Prado na súa comparecencia é que criticar o goberno da Xunta de Galicia o parecer é criticar a Galicia, porque o carné de galego ou galega reparte o, por suposto, o PP. E a maneira axeitada de referirse á rueda é esta. Que Alfonso es un tío fantástico. Alfonso tiene las dos cosas que tiene que tener un gran político, y es que es buena persona y es un profesional acreditado. Buen tipo. Es que no hay más que verlo. Todo o que non sexa isto fai parte da insidiosa campaña denunciada polo PP, elaborada, por suposto, dende Madrid. Pero non nos amedrentan, seguiremos informando. Como se atreve? Ademais, non se ven. Foi todo. Seguiremos informando. Pois, les moi ben, quen diría? Verdad, son estas gafas que son... Buah, de cristal. Sí. E temos que dicir que non pase un día sin que... No, porque esta maneira de sobre se ven non igual. É apropiación cultural. Bueno, pois un bico. Xa estaría. Chao. Chao. Isto vai ser difícil. E a todo isto, tampouco veu ninguén do Partido Popular, non entendo por qué, co ben que os tratamos aquí sempre. Silencio dramático. Ben, xa que estamos en confianza, quería compartir con vos un poema sen versos, unha movida dispersa, unha profunda reflexión, profunda, como non pode ser de outro xeito. Vou precisar da vosa colaboración. Se estades aquí, presúmese vos unha capacidade intelectual superior, por suposto, ademais de bo criterio. Con esa capacidade que tedes, estou seguro de que poderedes memorizar dúas palabras. Vedes vos capaces? As dúas palabras son pois e nada. Así xúntase, pois nada. Sí? Imos facer un ensayo. Non é que non me fíe cousas. Cando eu faga así, dicides todo. Bueno, con rotacismo, sería bonito con rotacismo, pero non sei eu si... Aquí hai xente que pode facer, pero outros o mellor non. Como vexades? Para os que estades na casa vendo isto dentro de non sei canto tempo, mañá non vai ser, porque espero non estar en condicións para traballar, preguntaban si se decía con rotacismo, pero claro, non queremos impoñer nada, porque o galego é unha lingua que une. Ben. 1, 2, 3. Moi ben, perfecto. Outra vez. Moi ben. Hai Ourense, onde todo pode suceder. Un sitio ben máxico, Ourense, verdade? En Ourense hai vida alén da vida. Unha persoa pode seguir sendo persoa despois de morta. Aquí os mortos puideron votar e non pasou nada. Ourense. En Ourense houve un proceso xudicial contra un exalcalde por delitos urbanísticos, no que foi declarado inocente porque, aínda que o que fixo era ilegal, como non sabía que era ilegal,
Ourense, onde podemos escoitar audios de expresidentes da Deputación recoñecendo que lle ofreceron traballo a unha muller a cambio de sexo e non pasou nada. De feito, esta causa contra o expresidente arquivouse porque, como finalmente non lle deu o traballo... Ourense, onde podemos escoitar o alcalde falando alegremente de manexar cartos en B, dar unhas explicacións delirantes, pero como sei que a toda clase política é igual, e polo menos fan cousas... Ourense, a terra na que unha concelleira pode defender unha cousa e a contraria con gran contundencia. Pode atacar o alcalde e ao mesmo tempo votarlle a favor cousas que lle dean oxíxeno, a cambio de que o alcalde faga as cousas que ten que facer legalmente, como pagar o salario completo aos funcionarios públicos, ou que as empresas que traballan pro Concello cobren polo seu traballo, cosas de hippies, xa sabedes. E se iso non pasa, se non paga as facturas, pois non pasa nada, porque podemos culpar a calquera, e a memoria é frágil, sí, é a dignidade. A quen lle importa a dignidade? Porque aquí as eleccións son suscripcións de por vida. E dá igual se o teu partido presenta a unha fregona como candidata ou candidato. Ti vas votar igual a fregona. Porque iso de que a información é imprescindible para a democracia é unha cousa de hippies. E a verdade está sobrevalorada. Ourense, a terra de Vicente Risco, Otero Pedraio, Eduardo Blanco Amor. Pero os grandes intelectuais non son cousas do pasado. Aquí temos unha concelleira de cositas. E a élite da intelectualidade, capitaneada por Armando Ojea. Non entendo esa risa. Nuns anos, esa xeración será coñecida como a xeración Armando Ojea. O que pasa é que son uns vanguardistas. E claro, nós, os seus contemporáneos, non nos entendemos, porque non temos base teórica. É a era da diletancia. Non saber nada e fingir que o sabes todo. Ou é que gustamos de vivir así, porque... Pois nada. Seguimos co caso. E non acabaremos nunca con este delirio, claro. A ver, seguinte candidata... Que fai? Hola, Esther Carrodeguas? Sí, Esther, sí. Por que queres presentar Noticias Dispersas? Contanos. Bueno, eu realmente non é que eu queira, pero é unha necesidade do sector, non? Vexo como esa necesidade de que alguén salve o tema de que Diego Freire siga presentando, contratado polo propio Diego Freire, durante tantos e tantos anos Noticias Dispersas, non? Entonces, pois un pouco o que pensaba era que isto non é unha cousa que eu queira, é unha necesidade do propio sector. Lamento disentir, querida Esther Carrodeguas, aínda que sexas unha gran dramaturga. Todo o mundo sabe que eu son un profesional de recoñecido prestixio, unha persoa incontestable dentro do mundo da comunicación, a fin de contas, ademais de o que se ve a simple vista, que estou cachondo, vamos. Bueno, Diego, é que... Perdoa, pero estou completamente en desacordo con iso. O sea, ti, literalmente, a palabra que eu máis escoito é patético. Iso é unha cousa que eu escoito no Galicia Escena Pro, por poñer un exemplo, non? Pois iso é o que se escoita, o que se sinte. Sinto obsceno para min dicir isto en público, pero é que é unha necesidade. Vou co texto. Teño o pelo ben? Como miras? Sí? Está... Que sempre me preocupo bastante de que estea como, sabes, acolchado. Teño que, non sei, gústame como que se vexa. Queda ben en cámara este peiteado? Vale, vou. Muy buenos días a todos, muchísimas gracias por venir a mi pueblo. Hoy se inicia la campaña de las elecciones a la presidencia del gobierno de España y creo que no podía haber otro sitio para comenzar que donde empezó todo para mí. Los Peales son mi principio y mis principios. Es aquí donde me crié, es aquí
donde con la gente que me rodea nos enseñaron a todos los principios del trabajo, del esfuerzo, por supuesto de la humildad, y en esta geografía tan escarpada, donde se hacen vendimias heroicas en la Ribeira Sacra, es evidente que no se regala nada. Que no se regala nada ni siquiera con la orografía, que es una orografía compleja, pero es una orografía en la que la gente se ha acostumbrado a vencerla, a trabajarla y a convivir con ella. Podemos ponernos de acuerdo, porque estamos de acuerdo, personas que han nacido en cualquier lugar y que sin embargo trabajan juntas, personas que han nacido en otras comunidades autónomas y tienen un proyecto común, personas en definitiva que pueden llegar a ser candidatos a la presidencia del gobierno a pesar de haber nacido en un lugar tan pequeño, tan pintoresco y tan bello como este. Saúdos. Así, en modo Memorias dun Neno Labrego, iniciaba a campaña electoral o expresidente da Xunta de Galicia e candidato a presidir o goberno de España. Facíao nos Peares, a súa aldeana. Que emprega a palabra pintoresco non quere dicir que esta liña de campaña, a de presentarse como un rapaz de aldea, sexa un invento dun equipo de comunicación que coñece o mundo rural case tanto como o propio candidato a lingua inglesa. De Tishetei, coa banda Titen. Pensé que era Bruce Springsteen, pero no era Bruce Springsteen. Yo no voy a discutir con Bill Clinton, porque Bill Clinton nunca vio la puesta de sol de Finisterre. Sabemos que hay grandes ciudades, grandes avenidas. También debemos de saber que hay pequeños pueblos, pequeños lugares donde la gente lo pasa peor, donde tiene menos medios, donde los servicios públicos escasean y donde los servicios básicos a veces no se tienen. La gente en este pueblo quiere abastecimiento y saneamiento de agua, quiere un médico cerca y tener la posibilidad de que sus hijos puedan vivir aquí y sus padres puedan ir y venir a trabajar desde otros lugares pero manteniendo aquí su residencia. Podemos ponernos de acuerdo todos los ciudadanos de España. Los que viven en las grandes comunidades autónomas, motores económicos y sociales del país, los que viven en lugares más deprimidos, los que viven en lugares más deshabitados, los que viven en lugares más vacíos. Aquí, o expresidente da Xunta non quere dicir que todas esas cousas das que fala, moitas delas competencias autonómicas, acontezan en Galicia. Porque cando fala de lugares máis deprimidos, non se refire de ninguna maneira a Galicia. Porque dende a súa presidencia, ou mesmo antes, é o país da piruleta e a fantasía, ou algo parecido. Entre todas as... Por onde iba? Sei que non está quedando perfecto, pero nada pode ser peor que Diego Freire. Quero dicir que, aínda que eu non lle estea dedicando demasiado tempo, o importante é o peiteado. Entre todas as fantasías discursivas coas que nos agosallou Feijóo, quedamos con este momento no que remata o discurso e achegas á secretaria xeral do seu partido e as outras autoridades, dando completamente as costas á veciñanza ali congregada que aplaudía con fervor. Porque será un chaval da aldea, pero tampouco hai que pasarse. Un final inmellorable, un discurso no que sutilmente combina o pequeno co grande, o micro co macro, pero sobre todo quedamos con ese momento no que fala das pontes nos Peares como metáfora da unión, concordia, paz e amor de todos os povos e todas as persoas de ben. En resumo, todos os seus votantes, porque se non és votante do PP... No eres del PP, jódete, jódete! De momento o Partido Popular só tendeu pontes con ese partido que é todo un exemplo de defensa da democracia e da Constitución. Agas na parte da organización territorial do Estado ou unha defensa da igualdade ante a lei sen que poida, escribiu no Diego Freire, non é culpa miña que non se entenda. Agas na parte da organización territorial do Estado unha defensa da igualdade ante a lei que se poida prevalecer discriminación por razón de sexo, religión... Isto é o corrector automático porque sempre é imperialista. Religión, opinión ou calquera outra conduta ou circunstancia persoal ou social ou nalgúnas outras menores. As eleccións municipais e autonómicas do 28 de maio supuxeron un terremoto político importantísimo, como anunciou o líder do partido que máis defende as Forzas Armadas e ainda que non fixera a mili. Este partido está presente no goberno de máis de 140 municipios nos que en apenas un par de semanas xa se empeza a notar como chega a liberdade. Que bonita a liberdade. Porque neste mundo sen sentido ningún, a censura chamámola liberdade. Debe de ser unha palabra polisémica. Foi todo. Seguiremos informando. Esperemos que non só cambie o presentador, senón tamén o guionista, a persoa que escribe, a persoa que dá o discurso. Grazas, Noticias Dispersas. Espero estar aí o ano que ven. Moi ben, Esther. A verdade é que acaba de ser unha experiencia inesquecible. Por non falar dese sentido que tes na cabeza. Que mira, hai que abrazarse a un mesmo, como é. Non sei, isto non está funcionando nada ben. Eu xa non dou máis de min. Podemos probar co público que vai a gala 2500 días dispersos. O mellor aí atopamos algo...
Pois podemos probar con algún de vos. Con 2 persoas de vos para repartir o traballo. Alfonso Cid. Quen queres que te acompañe, Alfonso Cid? A ver, elixe, que logo me van a odiar máis. E non... Elixe alguén. Alguén máis quere. Alguén máis quere. Estaba intentando traballar pouco, verdad? Como es? A ver, alguén máis se apunta? É fascinante isto, sí, porque miran para outro lado. Como, no, ninguén. No. Eso sería máis grande. Bueno, pois, Alfonso, vas facer ti de presentador 1 e presentador 2? Pois veña, súbete a escena. Hai que sair aí, claro. Podes sentar aquí para que esteas cómodo e explico o proceso. Ti faz de presentador 1 e presentador 2. Isto que pon inserto Manifa de Ourense, eso non o dis. Pero todo o demais, pois xa... E o 1 tamén. Sí, é que Manuel Papín non puido vir. Desculpouse, sería fantástico. Porque aparte, claro, este concepto xubilado para noticias dispersas venlle ben. Non, de unha cousa de... A ver, porque... Para expresarme. Para empezar, gustaríame ter o meu propio micro. Bueno, había un aquí. Vale, por que andas? Expresa. Ben, primeiro será preguntar se quero, non? Xa preguntei se querías e dixetes que sí. Estás aquí, perfecto. Ou queres montarme el pollo? Tamén me gusta, que esto da likes. Acepto o reto. Por qué? Ben, porque xa que o preguntas, eu penso que estás amortizado. O sea, 1500 días e nada. Xa ao principio dicíalo. Nada, o sea, isto está peor que cando viñeches ti por aquí. Cando empezaches. Entón, isto hai que provocar un relevo xeracional. A miña intención. Causa-efecto. Ben. Grazas, público intelixente. A verdade é que non teño nada máis que dicir. Vou non deixar a él, colles o micrófono ou agarrocho eu? Simplemente ler isto. Menos esta parte? Menos eso que non vai entrar, o sea, que fallou, o de onde pon inserto Manifa só Ourense. Vale. Teño que poñer así, facer gracia como a ti ou podo facelo en serio? O xornal La Voz de Galicia aproveitou a inauguración da Mobile Week, o que sempre é bonito facerlle mimos a un ser querido, para entrevistar ou masaxear, segundo a quen lle preguntes, o presidente da Deputación de Ourense. O xornal define o presidente como rápido e locuaz, un profeta da paternidade e un apaixoado dos bonecos articulados. Por un despiste ou polo que sexa, esqueceron preguntarlle por isto. Noutra orde de cousas, a Mobile Week causou unha grande expectación e titulares que falan de grande participación. Se o di el Correo Gallego será verdade, aínda que hai moi poucas imaxes para contrastar esta afirmación. Tal vez a participación non foi tan grande. En relación co investimento da Deputación neste foro, non diremos que sexa imposible de atopar, pero que nós non podemos facer. Tal vez sexa porque a nosa redacción está no rural e a internet vai a pedais. Por isto é tan importante gastar cartos para falar da Fenda Digital, definir a Ourense como provincia intelixente ou crear eventos para que o presidente da Deputación dea discursos nos que saliente a importancia deste evento para vincular o territorio ourensán coa innovación. O de facer algo de verdade para loitar contra a Fenda Digital xa queda para outro momento. Como puido observar o público, lin todos seguidos en saltitos, porque este señor dá saltitos, que é un bello truco de edición de vídeo para corrixir os erros. Algo máis? Despedida improvisada. Foi todo, seguiremos informando. Non creo que me deas o posto, porque non. Bueno, non sei, damos o posto.
Moitas gracias. A verdade é que fixo moi ben, moi ben. A verdade é que estuve avergonzado por marchar. Bueno, xa temos que marchar todos. Bueno, non. Os que estades aquí quedamos porque agora veñen uns pinchos. Os que estades na casa vendo isto en YouTube cando sexa, pois podedes marchar ou facer o que vos dé a gana, porque como sodes cutres e non pagades a entrada para vir aquí a festa, porque vai haber un guateque agora, que vai ser unha cousa mítica. Coas 20 persoas que estamos aquí, imos queimar o barrio da Ponte. O mellor non é un momento para decir eso, non? Pero foi todo. Seguiremos informando.